Ola, boas noites. Hoxe estamos aquí, por fin, logo desta pandemia que retrasou este traballo que hoxe é unha realidade. Queremos agradecer a todas as persoas, institucións, empresas, asociacións que nos fan máis doado este camiño. En primer lugar, Concello de Ponte Caldelas, o alcalde e o seu equipo. Moitas gracias pola implicación neste concerto, por apostar por Coribantes e pola música en directo. É unha honra presentar este disco na casa e levar Ponte Caldelas alá por donde imos. A Suso Feixón, a Bernardo Xosé pola paciencia, sabiduría neste proceso de grabación e dos outros dous anteriores. Mención especial á produtora musical Odaico. Gracias por facer realidade cada idea que tivemos en este concerto. Os membros da directiva, pais, nais e todos os que formades esta familia Coribantes. E, por suposto, a todos os que estades encima deste escenario e os nenos e nenas de iniciación, vos sodes a esencia de Coribantes. Empezamos.
Moitísimas gracias. Ponte Caldelas, a nosa terra, a nosa casa. É para nós un gran placer estaros aquí. Co primeiro tema deste terceiro CD, casi 20 anos de historia que ten esta banda. Acabamos de interpretar Omnia Vitae, toda a vida, significado o toda a vida, na que se traslada os Coribantes dos 2005, cando aqueles 10 nenos que empezaron cunha forte esperanza de facer un grupo de amigos tocar, se convertiu no que teño ahora detrás miña, unha banda totalmente profesional. Aquí di o pasado, o presente e acabamos como futuro, porque aínda nos queda moito por correr. Moitas gracias. E agora vamos a seguir cun vals daqui da zona de Campo Lameiro, interpretado polo noso acordeonista Pablo. Sí, xa perdín, aí. Moitísimas gracias. Vamos a seguir co terceiro tema que podes encontrar tamén no CD. Non olvidedes que despois temos aquí a mesa. Quen queira conseguir o noso CD, aí tendes unha mesa cunhas axudantes increíbles que estuveron toda a tarde traballando duramente. Vamos a darlle, xa como Coribantes sempre ten, decía antes, moita amistade.
moitos artistas que colaboran con nós. Voulle dar paso a primeira artistaza que temos hoxe aquí con nós. Vamos a cantar primeiro un tema que claramente eu sigo dicindo, hai alma de Áurea, sigue aí porque ela se estaría en primeiro plano e non me podo olvidar dela, desa voz forte que tiña galega. Vamos a cantar ese tema que fixo ela, Dignas do Querer, con o grupo Entre Elas, nacido en Coribantes, e con unha magnífica artista, ela chámase Sheila Patricia. Bueno, gracias. Quero darche os parabéns, Andrés, e dar os parabéns aos Coribantes, porque vaya liada que montaches aquí. Un aplauso para eles. Parabéns, porque tendes aquí unha canteira, ademais, maravillosa. Bravo, bravo. Moitas gracias. Bueno, ahora aquí a magnífica
Bo de Sheila Patricia vai nos interpretar un tema, xa vos lo presenta ela. Unha cousiña, por favor, os nenos non poden estar ahora mismo na fonte, xa que van vir patinadoras e está desmollando un pouquiño todo, vale? Se podedes sacar os nenos un pouquiño máis para atrás, eses que están aí sentados, pois moito mellor, vale? Porque no siguiente tema entrarán patinadoras e hai que distraer os Qué sorpresa, Andrés. Vale. Bueno. Qué sorpresa, me gusta, me gusta. Vamos, entonces, deixemos con Sheila Patricia. Bueno, graciñas, grazas polo espacio e grazas por convidarme e por deixarme facer a miña música. Este é un tema, unha música miña, baseada un pouco, a letra son coplas populares e a música, pois é unha locura que vades escoitar. Eu son Sheila Patricia, me topades por aí polas redes se queredes e gracias e parabéns a este super equipo. Polo mar de Redondela. Moitas grazas, grazas. Ponte calderas, Sheila Patricia. Gracias, disfrutade, gracias. Siguiente tema, unha rumba, para cambiar un pouco de estilo. Rumba de Carcacía. Moitas gracias. Bueno, temos por gusto de presentar o seguinte invitado, xa que el foi un compositor dos mellores que hai en Galicia para facer pezas. Quédase solo, porque é impresionante. E como non, quiso facernos un tema para nós, un paso doble que leva o nome donde naceu Coribantes. Paso doble de Bucha Valle. Así que vos presento o magnífico gaiteiro de Carballiño, Isidro Vidal.
Moitas gracias, Isidro Vidal, con Coribantes. E agora, como non, vai a interpretar o seu tema. Boas noites, moitísimas gracias. Bueno, para min é un placer e un orgullo que estes grandes musicazos pois interpreten unha obra que fixen eu e para min é como unha gran familia que teño detrás miña hoxe. Ahora vamos a interpretar con Suso Feixón e Samuel Soto, que está por aquí, a Muñeira do Pulpo, que está dedicada a Carballiño, que é a terra onde eu nacín e que estará no próximo disco que sairá nun par de meses. Moitísimas gracias.
fuerte aplauso, Isidro Vidal, aquí desde Carballiño. Ben, a seguinte peza simboliza un pouco o que é o noso disco. O noso disco di a ponte da música. A música ten de pontes, esparexe, digamos, a cultura, e nesta peza que vamos a tocar agora se pode ver, se pode escoitar o que é as distintas culturas. Chica Segoviana é unha peza recollida en Castela León, pero que nos traemos para o repertorio. Van a facer unhas danzas galegas e andaluzas, e aproveito para saludar a unha xente que tamén toca esta peza, que veñen dende Jarandilla, desde Cáceres. Moitísimas gracias por vir e por vir a este concerto de Coribantes. Gracias, os de Jarandilla. E tamén aprovecho que tamén tenemos aquí unos invitados de Ibiza que non sei por onde andan. ¿Estáis aí? Vale, están allí. Bueno, pues para vosotros de Ibiza, para los que venís de Cáceres, Chica Segoviana.
Moitas gracias. Tamén darlle gracias a estas danzarinas, como no. Maestra de flamenco, Vivi. Forte aplauso para ela. E as nosas colibantes, danzas do Verdugo. Forte aplauso para Nerea, Antía, Noa e Adeliña. Bueno, vamos ao seguinte tema. E agora vamos a deixalo aquí. Este xa está noutro CD, pero como quixemos invitar a este grupo magnífico de irlandeses, vamos con este Mad Molloy. Fortísimo aplauso, grupo irlandés. Non podes estar por aí. Escapouse un neno. Moitas gracias. Bueno, a siguiente peza foi composta por o noso director Andrés Lorenzo. Por favor, un aplauso para Andrés, porque aparte gran parte destas pezas que aparecen no disco son obra del, polo tanto, moito talento encima deste escenario, empezando por el. Como digo, unha peza que fixo el adicada o seu rapaz, o primeiro rapaz, que se chama Bruno, que debe andar por aí, e puxo Ha nacido una estrella. Con todos vos, Andrés Lorenzo, solista, Ha nacido una estrella. Bueno, como sempre tengo algunha dedicatoria, hoxe quero dedicar ya a un alumno que non está aquí, pero que nos está vendo, porque colguei no meu estado de YouTube
un link que se pode ver gracias a ese maravilloso técnico que teño aí que está grabando todo por YouTube. Podese ver o concerto ahora mismo en tempo real. Vale, se ides a miña página de Facebook tendes aí un link e podedes verlo por aí. Isto fixémolo por el, porque está no hospital. Hai a veces que a vida che dan fortes tiróns, pero hai que ir para adiante. Así que vai por ti, Ismael.
Forte aplauso ás nosas patinadoras. Moitísimas gracias. Seguinte tema que vamos a interpretar. Fai aquí uns anos encontraron un pinjante, un medallón medieval dun cabaleiro que deuse perder por aquí. E realmente, pois, agora, pódese decir, por culpa do fogo, porque o fogo foi, ardeu todo por aí por ese monte do castelo, e a superficie saiu ese medallón que está agora mesmo no museo. Pois quixemos facerlle como unha historia a ese medallón. Vamos a interpretar unha danza como se tocaban desde cando un cabaleiro entraba no seu castelo con eses tambores tocando como unha danza forte, e despois acabar con unha polca donde o cabaleiro chega onde a súa dona, a súa madama, a súa raíña. Vamos entonces co cabaleiro da raíña.
Sí, sí, hola. Pois nada, moitas gracias ao baile irlandés que é da zona de Vigo, que antes non dixen. É unha maravillosa que está aquí tocando e parece que hai non sei cantos tambores aquí repinicando con eses tacóns. Bueno, vamos a seguir. Esta canción non está no CD, é unha proposta nova, e xa que nos aquí, para moitos, o mellor sabédelo, pero o mellor outros non. Temos aquí unhas danzas moi coñecidas que se chaman as danzas dos palillos de Anceu. Unhas danzas maravillosas. Pois nós quixemos interpretar tamén non as danzas de Anceu, non vos equivoquedes, non vamos a interpretar as danzas de Anceu, sino unhas danzas feitas por nós. Chámanse as danzas dos paus. Me podedes subir un poquinho a flauta por monitor?
Moitas gracias aos nosos danzantes de Coribantes. Forte aplauso para eles. E como non, as súas profesoras Sofía e Aida. Bueno, con isto todo de que empezamos outra vez un poquinho a normalidade xa, Coribantes pois deu un salto, abrimos máis academia, pois cantidade de nenos pequenos están pois probando en Coribantes. Esta cantiga que ven agora é unha música que tamén foi composta pola nosa dirección, chámase O meu pequeno diaño. Aquí agora vou vos mostrar por qué. Eu estou lle dando clases agora, baixaronme de nivel totalmente, estou lle dando clase a que o paso señal aos nenos de 4, 5, 6, 7 anos. Así que vounos a chamar que veñan agora mismo aquí ao escenario. Vamos aquí arriba agora, veñe comigo. Vamos, vamos, todos. Xa veredes, xa veredes. Ides a ver o que é darlle clase. Bueno, moitas veces hasta soño con eles, Bueno, aquí, forte aplauso. Aí os veñe. Como te chamas? Emma. Como se chama usted? Como se chama usted? Bruno. Como se chama usted? Elena. Usted? Adri. Usted? Saenza. Viñe para acá, viñe máis para acá. Como se chama usted? David. Como se chama usted? Celtia. Como se chama usted? Valeria. E como se chama usted? Alicia. E falta mo terrible o terremoto de todo. Como se chama usted? Eric. Forte aplauso, pois mirade que clase máis chula teño. Así que se queredes mandar os nenos podedes, porque donde collen eles, collen moitísimos máis. Así que esta canción que se chama O meu pequeno diaño. Arriba! Un, dos, ya. Un, dos, tres, ¡esa palma, vamos!
Moitísimas gracias. Muñeira galaico-irlandesa, forte aplauso. Como non, fortísimo aplauso a estes neos que eu moitas veces que son como él, xa, de maravilla. Xa sabedes, se queredes mandar os vosos, podedes, que aquí estamos pasando de maravilla. Eles son o futuro desta banda. Así que, gracias. Ahora hai que barrer a casa. Bueno, moitísimas gracias. Xa estamos case remate. Que tal o estás pasando? Estás pasando ben? Non se fai tarde, non? As troitas... Bueno, vamos xa cunha peza. É un pouco a historia de que tiñamos 13 temas. A mí sempre me sai 13. É un número que non me gusta nada. A verdade é que odio ese número. Dixen, teño que solucionalo como sea. Entonces o que fixen é meter un tema máis. Así que eu máis uso... Estuvemos arjallando, facendo, desfacendo, e saíume algo pois que quería facelo diferente. E aquí tendes este tema. Chámase En terras de Almanzor. Ese árabe que pódese dicir que conquistou casi toda Galicia. Vamos entonces con este tema rumbaico, galaico, árabe, interpretado por la nosa maravillosa danza de ventre Bea Gil.
Bea Gil. A peza que vamos a tocar ahora é un pupurri de pezas galegas chamadas as foliadas. E tamén invitamos a unhas amigas nosas que veñen dende Santiago, mellor dito desde Bertamiráns, que son as maianas, que facemos que suban para axudarnos a cantar xunto coas nosas cantareiras. Foliada das provincias. Onde están estas rapazas? É difícil subir, eh? Ah, veñen aí, veñen aí. Forte aplauso para Maianas.
Moitas gracias. Moitísimas Seguimos gracias, disfrutando. Maiana. Gracias. A seguir disfrutando. Que non te caia a festa. Bueno, a verdade que cantos anos con Maiana xa? Moitísimos, E vaya unión temos con elas. Vamos agora a darlle paso a un gran artista que tamén vende de Quiroga. E todos os anos, bueno, aparte de todas as músicas que fai, de as letras. Pero vamos a ver, xa estamos acabando, non me cortes. Pois vou a chamar ao seguinte artista que nos vai interpretar o tema das letras galegas. Bueno, xa vos explicarei como é. Así que, un forte aplauso para Samuel Soto. Bueno, moi boas tardes, noites a todos. Tocou vos o momento. Chegou o momento de que o público colabore tamén, aparte de con aplausos, cantando. Entonces, bueno, supoño que haberá algún neno, algúns nenos que xa conocen o tema. Vamos a cantar unha canción que fixen dedicada a Florencio Delgado Gurriarán, homenaxeado cas letras galegas. E mirade, tedes que cantar conmigo, cada vez que escoitedes isto, tedes que cantar, pero bueno, tense que ir á plaza non pode haber un alma sin cantar. Tedes que decir isto conmigo. Letras Galegas 2022. Repetide. Letras Galegas 2022. Non vale. Eu estou un pouco sordo. Entonces necesitamos subir o volumen moito máis. Vamos a facer unha segunda proba. 3, Letras Galegas 2022. Vale. Ahora solo hai que decir unha cousa máis. Florencio Delgado Gurriarán van para vos. Madre mía. Vamos cas dúas cousas. Letras Galegas 2022. Florencio Delgado Gurriarán van para vos. Bueno, eu creo que están preparados, non? Sí, vouche pedir un favor. Sí. Podemos subir unha persona a cantar? Por suposto, a ver. Así que vamos a invitar aquí, que xa o vi por aí, a Johnny Wimil. Ay, é verdad, Johnny. Venga, vente para aquí conmigo, que conoces esa canción. Súbete aquí conmigo, Johnny. Forte aplauso para Johnny, no? Sempre colabora con Coribantes. Gran mestre, pregón de barro deste ano. Vale, moi ben. Facemos outra proba mentras sube Johnny. Veña, a última. 3, Letras Galegas 2022. Florencio Delgado Gurriarán van para vos. Hasta aí podemos ler. Veña Johnny correndo, suba a escaleira aí sin matarse, Estamos. Forte aplauso para Johnny Wimil, gran músico, mestre. Sempre ensina os seus alumnos a canción que fago todos os anos. Entonces, un placer cantarla contigo, Johnny. Vamos alá. Veña, cando queiras, Carlos. Esas palmas, vamos alí. Florencio Delgado Gurriarán, de Corgomo Valdeorras, en Vila Martín a beira do Sil, moi pertiño de Quiroga. Naceu no 1903, licencios en Dereito, poeta que escribiu no galego, falado na súa zona, migrado e exiliado por pensamento vermello, primo irmán de Portugal, na defensa do galego, natureza e montañas, amorios pena trebinca, cantos e home de delicias, defensor da súa Galicia. ¡Vamos! Letras Galegas 2022, Florencio Delgado Gurriarán van para vos, por defender a Galiza dende a emigración, escribindo cantarenas e tamén Galicia en vida. Letras Galegas 2022,
Partido Galeguista. Excelente poeta, seu primeiro poemario chamábase Bebedeira, escrita no 34, fixo un cancioneiro de loita galega. E no ano 80 un membro da Real Academia pasou toda a súa vida, pos a terra na cabeza, promovendo o patronato da cultura galega coa revista Os Vieiros. E da Nova Galicia deixounos en California na compañía da familia. Letras Galegas 2022, Florencio Delgado, Gurriarán van para vos. Por traducir o galego, moita poesía en galego no diario Sil Florencio escribía. ¡Vamos! Letras Galegas 2022, Florencio Delgado, Gurriarán van para vos. A revista Saudades de México en galego, republicano el era o sonoro vieiro. Nosa Galicia é máis que toda a terra, non é xa un curruchiño que nun escolas vellas. Cómprenos desbotar antigos erros, fillos de mente estreita. Galicia, Vamos a última. Letras Galegas 2022, Florencio Delgado, Gurriarán van para vos. Radicados galegos da emigración. Señoras e señores, Samuel Soto. Moitas grazas. Johnny Wibin.
Bueno, xa estamos casi rematando. Vámonos ahora a parte de Andalucía. A doña Vivi, esa flamenca que temos hoxe aquí. Vamos entonces con este Aires de Córdoba. Non quero do teu querer, lindas túas amizades, lindas túas falas doces.
Moitas gracias a todos. Bueno, isto chegou ao seu fin xa, amigos. A verdad que é un placer mirar a tanta xente que nos apoia. Moitas veces xa estamos tan vistos e di a miña cara e iso todo, director, no. Saber que aquí sempre un subdirector que leva moitísimo tempo comigo, así que lle vou dar o mando a él, porque él tamén o merece estar aquí e presentar como presento eu, dirixir esta banda, porque él ensinou a moitos destes nenos tamén a tocar pandereta, tambor e a gaita. Así que vos presento a Lorenzo Antonio Justo Cousiño. Vamos con unha reveirana que se chama Reveirana de Pontevedra. Eu márchome por aí. É outra cousa. O solista, o gaiteiro, que quero que este hoxe aquí tamén, porque pódese decir o primeiro gaiteiro desde o 2005 que ainda sigue aquí con nós. Así que, Miguel Lorenzo. Chora.
Fuerte aplauso, profesor, director musical Andrés Lorenzo e bailarinas. Ben, pois, hasta aquí son as pezas que van neste disco. Se alguén vos gustou, podes adquirilo aquí ao precio de 10 euros. Pensei que ainda íbamos a tocar máis, non? É un pouco máis. Bueno, chicos, hemos chegado xa ao noso final. E ante todo, pois, vamos presentar a alguén que tamén levamos desde cativos moitas veces xuntos. E el, pódese decir que eu tocaba gaita. Vale. El rapeaba. Tomamos ao fútbol xuntos e todo. Entonces chegou un momento, despois de tanto tempo, de decir: Alberto, quero que fagas algo comigo. E aquí tendes. Vamos a presentar a Alberto Fraza. E diredes vos: e agora que vamos a facer? Pois sí que vamos a facer unha locura. Que mirou Eurovisión este ano? Levantei a man que mirou Eurovisión este ano. Moi má, pouquiños, Vos quedades coas tanxugueiras e xa está. E non miraste toda a Eurovisión. Quen ganou? Como? Ucrania. Dixestes Ucrania? Pois aí tendes Ucrania! Dalle voz. Non se escoita aquí dentro a base. O Pirinín é o que dirixe a música. Cos coribantes van saltar músicas. Músicos galegos tremendos artistas. Saímos da terra como a lava chispas. Fillos do lejón dos acho que no verbos dando saltos. Aquí estamos celebrando, levantamos brazos arriba para disfrutar da movida. Mira maravilla de festiña que montamos. Que quieran destrozar o monte, que sepan que nos van a ter a nos de fronte. O día que toda esta historia consumista estopa. Pa todos aqueles que queiran conquistar o monte, que sepan que sempre nos van a ter a nos de fronte. O día que toda esta historia consumista estope, só nos quedarán as fontes, amigos de onde. Corazóns de carbón na nosa cultura, conquistamos medio mundo, disto non che quepa duda. Emigramos e voltamos, menuda locura, pero non hai lugar no mundo tanto un galego non trufa. A ponte da música no medo disco. Na festa da troita cantamos con brío. A festa da truita yo no medo disco. Na festa da truita cantamos con brío. Na festa da troita cantamos con brío. Na festa da troita cantamos con brío. Na festa da troita cantamos con Alberto Fraza, moitísimas gracias. Bueno, señores, e hasta aquí. Como non, despedirse xa con un tema non galego, pero ante todo é a nosa despedida deste ano. Así que, don Pablo, é su turno.
Señoras e señores, muchísimas gracias de corazón ao Concello, a don Andrés Díaz, gracias de corazón por confiar en nós, por deixarnos facer isto, a toda a xente que facedes isto sea realidade. Muchísimas gracias de corazón, os lo digo. Así que tendes o noso CD por 10 euros, apercalo aí. ¡Ata sempre! Ahora tendes os fogos. Muchísimas gracias de corazón. Ata sempre. Non marchedes sin coller o voso CD. Ata sempre. Mañán vémonos.